Recentemente, en resposta a unha pregunta formulada polo director do diario digital Sermos Galiza, o presidente da Real Academia Galega, Vítor Freixanes, afirmou que a proposta do binormativismo, de que xa falamos nalgúns vídeos anteriores, podería equivaler a incrementar a confusión dentro do panorama lingüístico galego, e até podería ser suicida, non? Bon, eu penso que non é así, non? E vou tentar explicar por qué. Mas de calquer modo, non está mal e débese recoñecer que é preciso manter todas as cautelas e esta cautela que coloca Vítor Freixanes está ben colocada, porque é unha proposta nova e ás persoas é obvio que lles custa visualizar como podería ser aplicada, e tamén é obvio que onde antes había unha proposta e agora pasa a haber dúas, pois pode desorientar algunhas persoas. Entón é necesario explicar ben estas propostas para que sexan entendidas, non? En calquer caso, eu quero facer unha consideración previa. En relación a unha política binormativista non hai presa. Unha política binormativista non é especialmente dirixida ao movimento reintegracionista, nen sequera ao movimento normalizador, nen principalmente ás persoas que usan o galego. É unha proposta dirixida ao conxunto da sociedade galega. Entón, é obvio que ese conxunto da sociedade galega, en principio, vai ter cautelas perante unha proposta nova, mas nós tamén pensamos que unha sociedade galega cada vez máis madura, en termos culturais, vai ter que tomar decisións en relación ao seu patrimonio lingüístico e cultural, e nós estamos dispostos a esperar por ese momento o que quer que sexa, o que sexa preciso, non? Xa en relación á confusión de que fala Vítor Freixanes, eu penso que efectivamente nun principio podería darse en dous ámbitos. Por un lado, o das persoas que desexan a normalización lingüística, que traballan pola normalización lingüística, que están implicadas nela, e por outro lado, o das persoas que non consideran que o galego deba avanzar máis nos seus usos e consideran que o castellano debe continuar a ser a lingua prioritaria dos galegos. En relación ao primeiro ámbito, o das persoas implicadas na normalización lingüística, eu penso que esta proposta non só non aumentaría a confusión, sino que axudaría a anular completamente a batalla ortográfica que temos na Galiza. Axudaría a eliminar a conflituosidade que costuma acompañar este tipo de guerras normativas, non? Principalmente por unha razón, porque as administracións apenas deberían encarregarse de fomentar o coñecimento pasivo das dúas opcións gráficas, sen empurrar en ningún caso as persoas a teren usos que non desexan ou a usaren normas ortográficas que non compartillan, non? Por outro lado, está o ámbito das persoas que desexan que o castellano continue a ser a lingua prioritaria da Galiza, da sociedade galega. Estas persoas deberían ver esta proposta non dunha maneira connotada politicamente ou connotada ideolóxicamente, senón todo o contrario. Non deberían vela simplesmente como unha oportunidade para o seu crecimento laboral e persoal. De alguna maneira, en relación ao coñecimento pasivo de que estamos a falar e das implicacións que tería este coñecimento pasivo nestes dous ámbitos sociais, xa temos un primeiro experimento, xa temos unha primeira proba de que funcionaría ben, non? Que é a Lei Paz Andrade, que promove o coñecimento do portugués no ensino, dunha maneira incipiente, dunha maneira moi preliminar aínda, mas xa temos probas de que unha iniciativa así iría ser aplaudida polo conxunto da sociedade galega, non? Isto en relación ao coñecimento pasivo das dúas opcións gráficas que promovería unha política binormativista. Xa en relación ao uso activo que as administracións farían, pois é obvio que aí pode haber máis dúbidas, mas son dúbidas técnicas que tenían que ser resolvidas máis tarde. Non é prioritario resolvermos esas dúbidas técnicas aínda. De facto, poderíamos esperar a que existise ese consenso da sociedade galega para analizar outros modelos que existen e que existiron no mundo de aplicación desas políticas. Nós temos un modelo en que reparamos máis últimamente, que é o modelo noruegués, nese caso concreto, en que xa existe moita tradición de aplicación destas políticas, pois as diferentes administracións, como por exemplo poderían ser aquí os concellos ou as deputacións, escollen unha norma ou outra, quer de forma permanente, quer de forma parcial ou circunstancial,
e poderíamos ter en conta ese modelo para aplicalo aquí. Mas xa digo, unha vez que nos reunamos, digamos, todos os axentes culturais e todos os axentes da sociedade galega para decidirmos como se debería facer. En calquer caso, e esta é a miña opinión, mas penso que é compartillada por moitos reintegracionistas, se unha política binormativista fose aplicada, en caso de dúbida quanto ao uso de unha administración, por exemplo, eu penso que sempre debería ser priorizada a norma máis local, non a internacional, non? En definitivo, eu penso que esta iniciativa do binormativismo é o contrario ou é a antítese de forzar absolutamente nada. Ou avanza consensualmente, empurrada polo conxunto da sociedade galega, ou non avanza. E aínda que en principio existan certas dúbidas e en principio se poda pensar que xeraría certa confusión, eu polo menos aseguro-vos que non ten vocación de ser confusa ou ten vocación de resolver esa confusión.